Remata a campaña do xeito en Rianxo, con pouca sardiña, pero prezos razoables. Os mariñeiros reclaman máis apoio para unha pesca que está cada vez máis difícil. A piques de rematar a campaña do xeito en Rianxo, o balance é agridoce. A sardiña apareceu tarde e en pouca cantidade, pero os prezos acompañaron. Os mariñeiros seguen loitando por manter un arte tradicional que, según din, cada vez dá menos marche. A ver, este ano, en principio, vendeuse bastante sardiña, que é o que hai. Xoubo este ano non houve moi pouquiña, a parte que apareceu moi tarde. En cambio, os precios si acompañaron, estuvamos la vendendo a 12, a 10 euros, si estou acompañando o precio, pero a cantidade é moi pouquiña. Estaban collendo un barco sobre 30, 40 kilos o millor día, depois moitos días de nada. Pero bueno, a partir da hora, ao enfriar as aguas, o normal é que vayan á sardiña. Hubo anos que seguiron á xouba hasta enero do ano seguinte incluso, pero bueno, a ver, ojalá siga habendo xouba e poder vendendo e que gañen algo de cartos, porque a verdad que levamos un verán tanto de marisqueo como de pesca un pouco floxos. A pesar da escaseza, os prezos da sardiña chegaron aos 10 e 12 euros ao kilo, pero os ingresos non compensan os custes dunha xornada no mar. Baixo o punto de vista é moi pouco, vale unha bolsa de pipas, vale moito máis que un kilo de sardiñas, dese medianillo, e non hai comparación á hora de comer. Eu penso que o medianillo este mínimo debería ter 3 euros, 4 euros e debería de telo. A variedade máis frecuente este verán foi o chamado medianillo, unha sardiña pequena que moitas veces non interesa ás fábricas. É que iso sí é curioso, que é tan pequena, tan que tanta grasa que ten, que parece que é sardiña, pero sí que moitas, si estuera un pouquiño máis delgadiña, pasaría por xouba. Con confianza en que as augas frías traian máis peixe, os mariñeiros agardan que a campaña se alongue ata xaneiro, pero reclaman medidas para garantir prezos máis xustos e unha pesca sostible. É que aí traballas a base de kilos, a ir a un euro é a base de kilos. Por iso digo eu que habría que subir os kilos, sería ir a menos captura, ganarías máis, moito máis, e habría recursos sempre no mar. Dende Rianxo os mariñeiros lembran que o mar dá vida, pero tamén necesita cuidado e xusta compensación.